Era unha tarde gris e escura do outono. As fiestras estaban cheas de pingas de auga que loitaban por entrar na casa e afastarse da friaxe da rúa. Ramón, un neno como a ti, ou ben máis parecido a ti, acabara de facer os deberes de mates e ollaba aburrido o monte de libros que tiña pendente para mañá. Por que tiña todos os días que facer tantos deberes? Pensou que era hora de facer un descanso e, ao se erguer, colleu un caramelo que levaba no peto. Ao collelo, viu que o envoltorio estaba medio aberto e decidiu abrilo para comelo doce de dentro. Ia tirar o papel cando reparou en que tiña algo escrito. Era a típica mensaxe de rasca a tira prateada para atopares un premio. El non acreditaba nesas cousas, pois nunca lle tocara nada, pero a curiosidade e o aburrimento lograron que fose por algo para rascar o papel. Ao principio non conseguiu ver nada. Raña que raña... foi facéndose máis visível unha mensaxe que dicía algo así: lográchelo, a viaxe é túa. De que viaxe falaba? Non había ningunha indicación máis no papel e tampouco dicía nada de como ou onde poder conseguir o premio. Vaya fraude. Fixo unha bola co envoltorio e guindouna voando polos aires cara a papeleira, cavilando na parvada que fixera e prometéndose que xamais o volvería a repetir. Meteu o caramelo na boca e botouse enriba da cama para pasar o tempo ata que, sen se decatar, ficou dormido. De súpeto, un asubío espertouno de golpe e atopouse viaxando nun tren. Ramón non podía crer o que vía cos seus propios ollos. Era un tren fermoso, cheo de asentos moi cómodos e coloridos, e ía a toda velocidade por unha vía que se suxeitaba no aire. Todo o que se podía ver dende as fiestras era fermoso, e pasaba fugazmente para quedar atrás. Viu pasar a nanos montados en alfombras máxicas, ou meigas en bicis de 6 rodas, e ata puido asombrarse cunha balea que ia flotando nunha piscina con as. Aquilo semellaba un soño, pero el estaba experto e encantáballe o que podía ver.
De aí a un pouco, o tren foi descendendo e chegou a unha estación. A porta do vagón abriuse e unha voz doce e próxima falou. Querido Ramón, chegou o seu destino. O noso amigo baixou do tren con cautela e nada máis facelo, a locomotora saiu voando por onde viñera. A estación estaba feita con paredes de piruleta e fiestras de caramelo. ¡Que rico! Como non vía ninguén, decidiu saír dali. Na porta atopouse cunha sorpresa que o deixou pampo. Un saltón do tamaño dun cabalo agardábao cunha sela de montar abrochada e un sorriso moi amplo, convidando a se achegar a montar. El non o puido evitar e subiu ao lombo do seu novo acompañante. Salta, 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 monte, salta, salta sin parar. Voy saltando a todas partes, es como jugar. Salta, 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 monte, salta, salta sin parar. Voy saltando a todas partes, es como cantar. Soy un saltamontes que va y viene sin parar. Dando saltos voy volando, qué genialidad. No quedé muy fuerte, vas a viajar. Abre tus ojos, deja tu mente, vamos a disfrutar. Salto, salto todo el tiempo, salto, salto siempre igual. Salto de día, salto de noche, no me canso jamás. Salto, salto todo el tiempo, salto, salto siempre igual. Salto de día, salto de noche, no me canso jamás. Soy un saltamontes que va y viene sin parar. Dando saltos voy volando, qué genialidad. Cógeme muy fuerte, vas a viajar. Abre tus ojos, deja tu mente, vamos a disfrutar. Aló van o Ramón e máis o seu flamante saltón, choutando e voando por todos os vales que se poden ver no horizonte. Era unha experiencia única para el. Sentíase libre ao lombo do saltón. Percorreron moitos eidos de diferentes cores, de olores moi ricos e penetrantes. E logo dun tempo, o saltón parou preto dunha casa. Convidou ao Ramón a que baixara. E logo foise correndo aos choutos por onde viñera. O cativo reparou nunha figura que estaba sentada aos pés da escada da entrada. Era unha pequena fermosa, cun vestido de cor clara con flores estampas, mais estaba a chorar e coa cara moi triste. Ao se achegar, a cativa mirouno, mas non dixo nada. Ramón preguntoulle: "Por que estás a chorar?" E a pequena contoulle o que lle ocorría. "Uns piratas moi malos levaron a miña boneca e sen ela non podo dormir polas noites." Logo disto, pediulle axuda ao Ramón para salvar a súa fermosa boneca e aceptou encantado, pero como estaba a caer o día, nese momento non podían saír na súa procura. Para que a pequena puidese dormir, o cativo decidiu cantarlle unha cantiga de berce.
Cativa ficou dormida nos seus brazos, suspirando e con moita calma. Ao abrir o día, os dous espertaron e, mentres almorzaban, decidiron preparar o rescate da boneca. A pequena contoulle que os piratas estaban feitos de galleta e chocolate. E isto deulle unha idea ao Ramón. Malia seren moi feros, tiñan un punto débil e el estaba disposto a recuperar a boneca. Así llo explicou a Cativa. Atacarémolos con leite quente e seguro que desta maneira ablandan e desfanse. Non terán máis remedio que soltar a súa presa. A Cativa e o Ramón achegáronse os piratas subidos no saltón, o que chamaran para que os axudara. Apareceu acompañado dun montón de amigos, todos cargados con caldeiros de delicioso leite quente. Ao velos, os piratas comezaron a rir a cachón, sen saberen a sorpresa que viría. Para asustar os nenos, os piratas comezaron a cantar a súa cantiga. Os amigos non se acobardaban e prepararon a súa artillería para loitar contra os piratas. Somos piratas muy fieros y fuertes, nos gusta de siempre sufrir. Mil aventuras, 30 locuras tendrás si vienes aquí. Mil aventuras, 30 locuras tendrás si vienes aquí. A batalla comezou e por todas partes voaban anacos de chocolate, arroz e chorros de leite que impregnaban e abrandaban todo. A loita foi moi dura, pero o efecto do leite funcionou e os bravos piratas comezaron a derreterse co líquido e os saltóns e os nenos lle botaban sen medo. A escena era dramática, pero deulles a vitoria aos cativos e permitiulles ir na procura da boneca, que estaba engallolada nunha cela de barrotes de chocolate. Logo dun par de dentadas, os barrotes cederon e Ramón recuperou a boneca. Xusto cando o neno ia devolverlle a boneca, algo desconcertante pasou. Toc, toc, toc! Ramón, desperta! Que levas xa un bo tempo moi a gusto e os deberes non se fan sós. Era a nai do Ramón, que lle falaba dende a porta do seu cuarto. Todo fora un soño. Semellaba moi real, pero ali parecía que non pasara o tempo. Aínda que parecía que non ocorrera nada, dende aquel día, todas as noites Ramón ao se deitar, volve a coller a vía dos soños e embarcarse en aventuras geniais e divertidas. Queredes vir comigo